Moi boas rapazas e rapaces. Veño a facer unha pequena actualización. Bueno, xa hai uns... non sei se hai uns meses, pero bueno, hai xa un tempo que non estou subindo temas novos a YouTube, salvo Verbas da Rúa 18, que xa está no canle de Hip Hop en galego dende hai unhas semanas, que vos recomendo que vayades a YouTube e o vexades. E lle dedes like e o compartades e todo este rollo. Pero basicamente non estou compartindo outros temas ou non estou sacando outros temas porque estou nese proceso de pulido do disco en canto a todos os temas que eu fixen e os que se van a quedar definitivamente. Estamos falando de que probablemente dende outubro do ano pasado, cando eu empezo a facer este disco, pois fixen tanto beats como temas, como xestionar colabos, que ademais son moitísimas, pois ao mellor estamos falando de 40 temas, facilmente. Dos cales a miña idea é que entren no disco pois polo menos 20, 21, 22, 23. Entón agora mesmo estou un pouco en ese proceso, estamos tamén un pouco asentando que no Surprise Records, que é o estudio de grabación onde se vai a gravar todo o disco, do que vai a sair tamén un inédito en principio dentro de pouco, e bueno, obviamente pois outras vicisitudes vitais, non? Pero bueno, vai todo en boa onda. Bueno, para os que non verades o tema de hip hop en galego, o de Verbas da Rúa 18, onde eu saio, aí sae o nome do disco en exclusiva, por agora non o vou a poñer por aquí, porque é accesible, o sea, non é imposible acceder a él, porque xa toda esta explicación de por que se chama así, de un pouco o concepto do disco, xa o farei moito máis adiante cando este moito máis preparado. Ted en conta que estou manexando agora mesmo un rango de 8-12 colaboracións e, por tanto, isto é moitísimo traballo. E ademais me estou formando para que precisamente este disco este ben misturado, ben masterizado e que sone como realmente ten que sonar un disco en 2026 de rap ben feito de pontacas. O que vos podo decir é que hai cousas que para min son dos mellores temas que eu teño feito a todos os niveis. Entón, creo que os disfrutaredes, espero que así sexa. Non o esperedes mañá, porque non vai sair mañá, isto ten moito traballo, moitísimo traballo. Ted en conta que levo xa pois, máis de 6 meses creando o disco e mínimo eu creo que quedarán outros 4 ou 5. Así que, bueno, non queda tanto, pero o suficiente como para ir facendo un poquinho de hype. E haberá algún videoclip polo medio tamén, vale? Vémonos.